en descenso, bueno, eliminados, séptimo Ourense con 3 puntos, unha soa victoria, e como sabedes o Racing de Ferrol que queda descalificado do torneo por, bueno, unha movida que tiveron ali co Compostela, pero bueno, momento de fútbol agora e xa arrinca este Compostela Pontevedra. Co balón para Eros, que proba o lanzamento en longo, anticipa a Tato, aí está sonando o Pontevedra por medio de Mario. Mario probaba aí unha tímida vaselina, non lle saiu, entón a talla sen problemas Permui. Xa xogando en curto para Eros. Aí a presión prácticamente todo o campo do Pontevedra, o cadro granate. Moito ollo co seu extremo con Piti, que é bo xogador. Aí xoga Antón Vieites. Antón Vieites para Sergi. Sergi quere avanzar metros, anticipa Oujo, o capi do Pontevedra. O balón que peta de novo en Sergi será de novo pois banda para o Pontevedra nestes primeiros minutos, primeiro minuto de partido con 0-0 no marcador. Aí está Anso Tato xogándose, hai que ter cuidado porque unha desas contra o Twitter Ourense pasoulle unha mala xogada, pero aí sacando o balón con moita autoridade, con moita parsimonia. Está Tato en longo, buscaba a Piti, anticipa Eros. O balón que le cae de novo a Mario, Mario xogando aí para o dorsal número 8 para Manu. Manu controlando o balón, xogando para Piti. Aquí ven o perigo do Pontevedra. Piti quere ingresar na área, fai o caneo. Aí está Piti, agora chegou Eros e será córner a prol do Pontevedra, que atento aí Eros, Sí, a verdade é que, bueno, Pontevedra en principio cun empate, salvo sorpresa, estaría clasificado polo mínimo ao playoff. E, bueno, empeza atacando, veremos cal é a posta en escena do conxunto granate. Eu a verdade é que penso que vai ir a asegurar o empate o 0-0, pero, bueno, haberá que ver se queren incluso ir a pola victoria. Eu penso que pola maneira de xogar o Pontevedra pode ir a pola vitoria, pero os dous andaban aí facendo un pouco as contas de que o empate podía non ser malo para ningún dos dous. Evidentemente mellor para o Pontevedra, porque ten máis puntos. Aí vai o saque de Curruncho, o balón que lle cae a Anso Tato. Mario proba o disparo, boa parada de Permui, o balón que se vai a córner, boa xogada do Pontevedra despois de saque de Curruncho efectuado por Brian, o dorsal número 66, e agora será córner dende outro lado. Está preparado Manu e pide Barberismo, que salvou aí Barberismo a gol de Morcia, salvou uno de arbitrar, sí. Chegou a tempo. Chegou, que andaba por aí comendo no centro de Lalín, pero, bueno, a verdade é que Compostela con 4 puntos pode selle complicar moitísimo en caso de derrota clasificar a seguinte ronda. Así que eu creo que mínimo un empate podería, bueno, ser bo. O centro, gol de Twitter Pontevedra. Minuto 3 se adianta o conxunto granate. Ponse líder con 9 puntos. O conxunto de Barri Granate adiántase no marcador. Pontevedra 1, Compostela 0. Que boa xogada en do saque do Curruncho. Penso que o que rematou foi un dos máis baixiños, que foi Piti. Antes falaba de Piti, está celebrando Piti. Penso que foi o xogador que cabeceou esa pelota. Nada puido facer Permui, así que adiántase Twitter Pontevedra no minuto 3 de partido. A verdade é que podemos ver os entrenos de Twitter Pontevedra que han xurdido efecto. Ao final, bueno, os ensaios de balón parado e tal, bueno, acabamos de comprobalo. Twitter Pontevedra se adianta neste pequeno derbi de medios de comunicación a través do córner. O balón para Antón Vieites, que xoga para Eros. Eros pisa o balón, amagaba con lanzar en longo, finalmente prefire abrir en banda, non chega, o seu destinatario era Sergi, así que será balón para Pontevedra en da banda, sonando Mario, gaño Pontevedra con ese gol de Piti de cabeza. Tato, agora raseando o balón para outro central, e Kikblo de novo para Anso Tato. Ahora con moita calma Pontevedra, o momento favorecería o resultado. Yelquismo falaba que Yelquismo quedaballe mellor o 10 por Yelko Pino que o 41, pero, bueno, tengo o 41. Tema dos dorsais, habería que preguntarlle a ver por que algún dorsal, porque beso por aí o 79. Sí, é verdade que a maioría dos dorsais son pouco comuns no que o fútbol, pero, bueno, a verdade é que transmite, como se di, moita aura, a verdade. Pero, bueno, vai o Compostela ao contraataque. Xogando aí era Dani Cabo, recupera a Tato, aí está coa mítica pisadinha de balón, que ven marcha de Antón Vieites aí entre colegas rise, Anso Tato, porque fixo aí o caneo. Yelquismo abrindo o terreo de xogo. Aí está atacando o Pontevedra por medio do dorsal número 66 de Brian, hai falta clarísima.
E será, polo tanto, balón para o Pontevedra. Non, pitou fora de xogo. Man erguida. Sí, fora de xogo, sí. Será, polo tanto, balón para o Compos. Permui para o dorsal número 4 para Pablo. Abrindo o terreo de xogo, por ali aparece Dani Cabo. Dani Cabo meténdose cara adentro, disando co calcaño. Para o dorsal número 19, probaba paralela para Antón Vietes, moi longa. Pérdese por línea de banda, balón para Pontevedra. Logo tamén parece que Twitter Compostela vai preparar troncos. Vemos aí, por exemplo, a Adri Fontes, un dos capitáns, que próximamente sairá ao terreo de xogo. Por ahora, bueno, o Pontevedra domina, está sendo, bueno, ten a maioría das ocasións o Compostela a ver se chega a empatar, pero polo momento non está creando moito peligro o conxunto de Santiago. Ollo que pode chegar Piti, de novo perigo, Piti controla, entra man e Ombreiro, non indica nada barberismo, que ben recuperou o Compos. Por medio de Nico para Sergi, Sergi para Pablo, aí xogando dorsal número 4, meténdose cara adentro, deixaba pasar, era boa a idea, pero non lle saiu. Aí o dorsal número 14, Guisandismo, que de momento anotou, penso que o único gol do torneo do Compos, despois dun lanzamento de penalti que pararonllo, pero no resitamento marcou Guisandismo o único gol que leva o Compos no torneo. Xoga de novo Pontevedra, Mario, hai que repetir o saque. Hai que repetir o saque máis para atrás. Di barberismo, está exquisito barberismo, eh? Notase que é árbitro. A verdade é que sí, para min do mellor árbitro do que vimos polo momento. Outro que está moi exquisito, que creo que pode optar ao MVP do torneo, Anxo Tato, Vaya toque de balón tene, aparte que é un toro físicamente. A verdade é que é dos xogadores que os sigo dicindo, dos que máis me sorprende, a verdade. A verdade é que ten corpulencia e ten ademais parsimonia para esa saída de balón, pisando o balón. Aí está Brian xogando co dorsal número 11 con Iván. Recupera o Compos, aí está Antón Vieites. Quería filtrar a pelota, recupera o cadro Granate, Yelquismo controlando o balón, meteu entre líneas, que ven para Iván. Iván ingresa na área, Iván proba a xogada persoal, chegou moi ben. Na súa defensiva Pablo, será córner, de novo para Pontevedra, e hai que ter cuidado, Dani, porque o gol do Pontevedra chegou nesta mesma acción. Correcto, a verdade é que o que decíamos, o Pontevedra ten ensaiado os saques de esquina bastante, leva moitos meses preparándose para Galicia Twitter Cup. Bueno, xa o demostrou nesa acción anterior que lle valeu para adiantarse no marcador. E veremos agora neste segundo córner. Aí estaba o Pontevedra, sen consecuencias o córner. Agora non funcionou a pizarra de Hugo Fernández, ao extraor do Pontevedra. E vai a contra o Compos. Aí vai o Compos por medio de Seoanillo entre líneas. Aparece Sergi, agora trocado de banda. Sergi ingresa na área. Ao pase atrás para Seoanillo, quería probar o disparo. Chegou moi ben a súa defensiva, segue o perigo para o Compos. O disparo fora, córner. Petou nun defensa do Pontevedra, reacciona o Compos. Primeira chegada do Compos no que vai do partido no minuto 8. Por ahora segue no marcador ese Pontevedra 1, Compostela 0. Temos córner favorable ao Compostela, que veremos se pode seguir facendo dano, pero polo momento non hai moito perigo nesa área do Pontevedra. Aí vai o saque de Curruncho dende o lado esquerdo, vai o balón á área. Aí está sen problemas Lino, que é baixiño, pero ten moita seguridade de Seoanillo, volve meter o balón, pero pérdese por línea de fondo, será porta para o Pontevedra no 8-9. Twitter Ponte 1, Twitter Compos 0. O gol de momento que vale e o do dorsal número 79. Que de momento está sendo, pois, Piti, un dos xogadores do torneo tamén. Falábamos antes de Tato, falamos de Piti. Mira, dous xogadores do torneo que están no Pontevedra. Así deben llevar o conxunto Granate. Avanza metros o Pontevedra, metían Caramanu, atenta a defensa do Compos. O balón que lle cae a Yelquismo de novo, Yelquismo controla o balón, vai ser un pouco, pero volve a recuperar. Queixábase dunha falta dun xogador do Compos, non a indica. Barberismo colexiado, volta a comezar para Pablo, moi ben, aí amarrado por Iván. Hai falta clarísima e hai que calmar o xogo porque aí os xogadores do Pontevedra non lle deixaba sacar rápido o Compos. Isto todo xa a camiño do minuto 10, é dicir, o Ecuador de partido con 1-0 a prol do cadro Granate. Aí vai o porteiro Permui trocando toda a banda, non vai chegar aí, imposible para Guisandismo. E será banda para o Pontevedra de terreo de seu. Están preparados os trocos do Compos, están preparados un anaco, pero de momento non saen. Sí, vemos aí que hai varios xogadores preparados para sair e a ver se dan dado a volta ao marcador, pero polo momento non hai cambios no esquema do Compostela.
bueno, sigue o Pontevedra co esférico tendo varias ocasións. Eu xa che digo, veo xo máis preto un segundo de Pontevedra que o do Compos, pero bueno, vai o Compos acercándose, intentando ter a ocasión. Vai ao contraataque o Pontevedra agora. A ver, contra o Pontevedra por medio de Brian, o que intentaba antes o anillo era algo de moita clase, era unha pisada buscando o Cano, pero non lle marcou o Sogorra Granante. Volta a carga ese anillo, intenta filtrar un balón, non chega ninguén, e vai salvar que saia por línea de fondo o guardarredes Lino. Aí está, co dorsal número 23 ás costas, pisando o balón, facendo algunha filigrana e agardando evidentemente que lle chegue a presión do Compos, porque o Pontevedra non ten presa, porque de momento gaña no marcador co gol de Piti. Aí vai Lino de novo. O pelotazo de Lino buscando a Manu, vai a anticipar o xogador do Compos, pero toca a Manu. Aí vai a segunda opción, intentaba chegar Brian, chega a Brian, ollo para Manu, ingresa na área Manu e hai falta. Hai falta anterior sobre un xogador do Compos, sobre o dorsal número 20, e polo tanto xogo parado. Menos mal, salvouse o Compos porque aí Manu encaraba Permui. Sí, xa temos troncos no Compostela, parece que entra Eros no terreo de xogo. Sae o anillo. Correcto, retírase o capitán do Compostela e vai, nada. Mantén a posesión o Pontevedra sen problema. E xa chegamos ao minuto case 12 de partido. Segue este Compostela 1, Pontevedra 0. Perdón, ao revés. Pontevedra 1, Compostela 0. É un resultado que favorece moitísimo ao Pontevedra, que estaría matemáticamente clasificado na seguinte ronda. É un Compostela que tería as cousas moi difíciles para intentar chegar aos playoffs. Ataca o Pontevedra saindo da línea defensiva, avanzando metros, xogando para Iván, a apertura para Piti, Piti pode controlar o balón, aí vai Piti. Piti defendido por un xogador do Compos, que ven ao fai Piti, que calidade, xogando para Manu, Manu ingresa na área. Aí está no vértice da área, intentaba xogar de novo para Piti, chega a súa defensiva Antón Vieites, o balón para Mario fora. O balón para Mario por riba da trave da portería de Permui. Aí estivo unha ocasión clara do Pontevedra despois de que Antón Vieites non conseguise afastar o perigo. Chegando xa a terceira xornada do campeonato desta fase de Liga Fer, eu quería preguntarte cal é o equipo que mellor ves deportivamente neste torneo, cal é o teu favorito polo momento. Xa vimos varios partidos do Celta, do Pontevedra, do Ourense, do Deportivo. Cal é o que dirías que ten máis posibilidades de gañar a Galicia Twitter Cup? Pois a ver, a pesar de que o favoritismo era do Celta, os dous primeiros partidos foron moi bons, en ese noso derbi diante do Depor vino con un pouquiño máis por detrás, estivo o partido moi igualado, e a mí este Pontevedra está me encantando. A mí este Pontevedra está me gustando moito, porque teñen xogadores con moita clase, Piti, Tato coa saída de balón, agora entra Cucurella, Corredoira, que ten un... Bueno, asemellase moitísimo a Cucurella polo pelo, pero bueno, a mí o equipo que máis me está gustando ata agora é o Pontevedra. Sí, bueno, se deportivamente igual que Cucurella, pois mira, quizáis é unha gran fichaxe para Twitter Pontevedra. Así que, bueno, tamén hai que dicir que ahora Twitter Ponferradina tivo varios reforzos de tarde, como o cantante J. Cano, que ven de Murcia, pero vai o Compostela, intenta crear perigo polo área. Xoga Antón Vieites controla o balón, aí vai Antón, pedía ya a Sergi, Antón non atina, recupera Anso Tato, quería pisar diante do dorsal número 6 do Compos, Tato en profundidade, penso que aí fora de xogo, e di que non, o colexiado, así que vai ao man a man de Piti, o Piti por arriba, que golazo! Gol de Twitter Pontevedra, que calidade no man a man de Piti, sae Permui, que non é baixo, e bate por riba cunha vaselina espectacular, chea de clase, había dúbidas se había fora eso ou non, di barberismo que non, así que sube o segundo gol de Piti o marcador. Cabreo en Twitter Compostela. Piden barle aquí la afición del Compostela, pero Barberismo se mantiene su decisión y por el momento este gol sube al marcador, gol válido, que le permite al Pontevedra sumar su segundo gol en el marcador, y la verdad que tiene el partido prácticamente sentenciado en el minuto 15, con este Pontevedra 2, Compostela 0, un Compostela que, como bien decíamos, en el partido está complicando muchísimo la clasificación, y veremos si puede darle la vuelta al marcador o por lo menos intentar rascar un empate en estos 5 minutos que quedan. No sabremos si habrá mucha prolongación, pero por el momento sigue este Pontevedra 2, Compostela 0. Va el Compostela al ataque.
Xogando Pablo para Dani Cabo. Dani Cabo controla o balón, abre para Sergi. Vai ser difícil que chegue porque protese moi ben o balón o xogador Granate. Pero aí o que falábamos, non? Que calidade de Piti. Aquí pedían o VAR, pero aquí o único VAR que hai é barberismo, nada máis. Sí, parece que volta se o anillo ao terreo de xogo, capitán, o número de do Compostela. Por aquí tiñamos ao realizador confirmando que era fora de xogo. Tangazo a Twitter Compostela polo que vemos. A mí parecíame clarísimo, pero non diré. Pois barberismo non veo así e polo momento non vai ratificar. Sigue ese gol do Compostela aí casi Antón intentou asustar, pero nada, disparo moi desviado do extremo. Vale, polo que vemos é fora de xogo ben claro, a verdade. Aí o que fallou foi a comunicación do pinganillo entre Xavi, non? Xavi e barberismo. Non se comunicaron e claro, barberismo deu o gol. 2-0, faltan menos de 4 minutos para a conclusión. Isto ponselle moi de cara para o Pontevedra. Que vou non dicir? Para min é o favorito para gañar este torneo. Ara, veña, aí xa o dixen. Aí está o balonazo de Permui que casi vai chegar a nosa posición. Non por pouco. Manda para Pontevedra. Bueno, pues me da que después de esta gafada de Fer, Twitter Pontevedra ya se puede despedir de alzarse con la copa. Supongo que perderá los siguientes partidos, así que bueno, si Twitter Pontevedra que ha derrotado estrepitosamente, sabemos que es culpa de Fer por la gafada. Pero bueno, nada, intenta despejar bien ese anillo y nada, estamos llegando al final. 3 minutos para el 20. Nada, yo creo que Pontevedra, bueno, ya quitando las coñas, está haciendo un gran torneo, esta es su tercera victoria, muy superior al Compostela, y lo que sí hay que tener en cuenta, este va a ser un torneo muy largo, quedan muchos partidos y hay que saber bien manejar el físico de los jugadores y sobre todo esas sustituciones que vemos que en este partido no ha habido mucha rotación y veremos si eso puede afectar en futuros partidos. Aí vai o Compos probando as últimas do partido, chegou moi ben, axuda outra vez do dorsal número 66 do Pontevedra, que é Brian. Outra vez a carga o Pontevedra. Contanos aí, Dani, tes por aí creo cal é o seguinte partido que viviremos aquí na Galiza Twitter Cam mentras o busca Xavi, sí? Celta Lugo, é o seguinte, mira, o favorito Celta, un dos favoritos diante do Lugo, que bueno, remontou diante do Ourense, está facendo bo torneo tamén o Lugo. Correcto, Lugo empezou cun empate ao torneo, logo conseguiu gañar, mantense con 5 puntos na clasificación, o Celta, bueno, conseguiu 2 victorias, ese empate contra Twitter Depor in extremis, pero bueno, a verdade é que nese partido incluso se viu a un Twitter Depor moi pícaro, sabendo xestionar ben esas faltas esas pérdidas de tempo, e bueno, a veces hai que saber gañar e saber como hai que puntuar. Totalmente, neste tipo de torneos agora hai problemas físicos para un xogador do Pontevedra. Está o xogo parado. Era o dorsal número, creo que 10, creo que vin. O dorsal número 10 do Pontevedra, Martín. Se non ollei mal, pero nada, pódese recuperar, bebe un poquinho de auga e a funcionar de novo no minuto 18 e medio deste partido, este Pontevedra Compos. Eu teño que arrancar, pero quero estar informado de todo o torneo. Como hai que estar informado do torneo? Contanos. Correcto, pues es muy fácil. Podéis seguir las redes sociales de la Galicia Twitter Cup en X, antiguo Twitter, TikTok, Instagram, incluso YouTube. Podéis seguirlo en directo porque ¿a quién le importa un Compostela Depor o el amistoso del Celta de Vigo? Tenemos la Galicia Twitter Cup en Twitch, perdón, ahí lo corrige el realizador. Así que sabéis, podéis seguir en directo el evento del año, el mejor torneo de Galicia, que ningún otro amistoso le supera. Pero bueno, va el Twitter de Pontevedra contra aquí el tercero. Aí vai Corredoira, o noso Cucurella do Pontevedra. Aí está Corredoira, disa para Mario. Aí estaba o caneo, o disparo. Peta nun xogador do Compos, aí na muralla santiaguesa, será, polo tanto, de novo balón para o Pontevedra. Non sai o balón por línea lateral, así que volta a comezar. Intenta el Pontevedra buscar el tercero, el Compostela parece ya rendido, intenta buscar a la desesperada el gol que pueda hacer creer al equipo, pero yo creo que esto ya está visto para sentencia, nunca hay que decir nunca, pero bueno, como ya sabemos, las prolongaciones en el torneo no son muy largas, estamos concretamente ya por unos segundillos en el minuto 20, o sea que esperemos que
Twitter Pontevedra cierre esta victoria sin problemas y se coloque como uno de los claros candidatos al trofeo y bueno, clasifique matemáticamente, pero va el Compostela al ataque. Atacando na banda de Dani Cabo pon o centro, intentaba chegar o dos a número 8, chega antes Lino e final. Barberismo de que ata aquí chegamos, así que a vitoria de Twitter Pontevedra con 2 goles de Piti, Twitter Pontevedra 2, Twitter Compost 0.